Carballo de Prado 1900 é unha pensión na parroquia da Armenteira, no lugar de Balboa, no concello de Meis. Carballo de Prado 1900 empezou en maio do 2019 deste ano. Temos 3 habitacións, coa taberna, onde ofrecemos un desayuno e buffet, que os clientes sírvense eles, e poñemos un poquinho de todo, bollería, tostadas de pan, café, leite. O cliente que ven a Carballo de Prado busca tranquilidade, a naturaleza, pasear sin que haxa moito ruido. Aos nosos clientes recomendamos que vayan a mirar as vistas ao Monte Castrobe, que é unhas vistas espectaculares, facer a ruta da Pedra da Auga, recomendamos ir a Combarro, ao Grove, a Cambados, a Pontevedra, e se lles dá tempo a Santiago, e por suposto o Monasterio da Armenteira, que é espectacular. Contamos con axuda do GDR, que a verdad foi bastante importante para nos facer esta actividade.